A valoración que ten que facer o goberno da Xunta, coñecidos os seus datos do paro registrado, subo paro registrado en Galicia, sube 1.200 persoas, o cual supón un incremento dun 0,53, sube tamén o paro en España, o que nos gustaría decir é que, evidentemente, sempre que subo paro, o dato non pode ser positivo, pero o mes de setembro é un mes vinculado moi estacional, ademais, a un sector moi concreto que o sector da vendimia. Se, si, por exemplo, nosotros ahora repasamos as comunidades autónomas que descenden este mes o paro registrado, atopámonos que os descensos veñen producidos fundamentalmente nestas comunidades como Castela Mancha, como Castela León, como Rioxa, como Aragón. O incremento do paro registrado concéntrase de maneira prácticamente absoluta no sector servizos, mentras que tanto a construcción, a industria, como, repito, o sector primario, descenden o paro registrado. Por lo tanto, para facer unha análise profunda e desestacionalizar os datos do paro registrado, hai que irse unha vez máis a interanual, como facemos habitualmente, e decir que aquí si sí somos xa a cuarta comunidade autónoma que máis descendeu o paro registrado desde setembro do 13 a setembro do 14. Temos ahora mismo unha interanual negativa de 8,64 puntos, superamos en máis de 3 puntos a interanual do Estado e, polo tanto, eso eh, é o que nos fai ser moderadamente optimistas na contención da instrucción de empleo. Hoxe temos 22.500 persoas menos paradas do que tiñamos en setembro do 13. O único que facemos desde o Goberno da Xunta de Galicia é redoblar os esforzos, redoblar as nosas políticas, redoblar o noso interese en que siga baixando para o registrado e metas a tope unha sola galega, un solo galego en situación de desemprego, este goberno non cejará e non cesará na súa loita contra o principal problema, ocupación e preocupación que ten que o desemprego.